Os nenos, naturalmente, son incapaces de soportar a dor de verse convertidos en vítimas nin de comprender que se está cometendo un delito contra eles. Pero cando son adultos poden aprender a identificarse co neno ferido e ao facerse conscientes pódense liberar a sí mesmos e ao mundo da besta que levan dentro. Alice Miller. Os nenos adiviñan que persoas os aman. É un don natural que co tempo pérdese. Charles Pot de Kock. Hai que dicir, entón, que falar absolutamente é falar do que non é visible en absoluto. Só entón, e baixo esta única condición, a linguaxe vale a pena. Foucault. Entrei no bosque e borráronse todos os camiños. Todos os carreiros cubríronse de erva. Xoan Carlos Rodríguez. A personalidade é un can vello que recoñece polo olfacto a mesma persoa ao longo do tempo. Celso Fernández San Martín. Quero dicir unhas palabras a favor da natureza, da liberdade total e o estado salvaxe, en contraposición a unha liberdade e unha cultura simplemente civís. Considerar ao home como habitante ou parte constitutiva da natureza, máis que como membro da sociedade. Desexaría facer unha declaración radical, se se me permite a énfase, porque xa hai suficientes campións da civilización. O clérigo, o consello escolar e cada un de vós encargádesvos de defendela. Thoreau. O home é dono do seu destino, e o seu destino é a terra, e el mesmo a está destruindo, ata quedar sen destino. O máis terrible sería sentir que estou de acordo coas cousas que xa dixen e escribín. Iso faríame sentir moi incómoda, porque significaría que deixei de pensar. Susan Sontag. Cal é a túa lingua materna? A esquizofrenia. Psicomaxia da memoria histórica. Tallar unha caveira nun azucarillo, vertela no café e disolvela. Pincharse cun espiño, pingar sangue e disolvela igualmente. Mollar na cunca pétalas de rosa e secalas con algodón. Introducilas na leve terra con moito cuidado. A memoria. Camiñar entre sobreiras, destaponarse os oídos, ollar para o camiño, parar e observar, adiante e atrás, e ver tamén os pés, fronte unha pedra, nin o suficientemente pequena para patexala, nin o suficientemente grande para non poder sorteala, alzar a cabeza e ver 60 estelas de avións pasados, anchas como rayas de tigre, e outras 15 finas como agullas prateadas, avanzando no valeiro, cravándose nos meus riles o frío deste inverno. No cruce de camiños fixen unha elipse e convertinme en labirinto. Pasei polo campo amargo, coa miña lingua rota, á miña beira unha bolboreta tigre. Paro na primeira aldea, e no mesón pido viño quente, boto cortizas dentro da cunca e abro unha porta da cociña, saen dous ollos voando e caen ao meu carón. Metéronse as nubes no hórreo, brotaron as margaridas no seu tellado. A rapaza do pelo roxo vai moi a modo, coa súa camisola azul, na súa bicicleta, contemplando todo o verde que queda. Unha araña morta panza arriba. Os seus ollos transformáronse nos meus. Atrapo moscas, é o meu obxectivo. O carrachiño na miña pel, as pinzas de caranguexo e a escalopendra na pía bautismal. Comungar con ramo de loureiro e logo ir á pota, mentras a gata negra lámbese a patiña. Unha picadura de alacrán que parte o melón en dous, un melón con pebidas que se tostarán na pedra do muiño, ao sol do verán, con ovos fritidos nas mamas, con fogueiras nas mámoas, con néboa baixa, corazón enfermo. O ceo ten taquicardia, o mar está borracho. Mañá terá resaca, ti durmes enroscada en rosquillas de avoas. Avoa de negro, avoa de branco. A miña man esquerda comeza a transformarse, vexo na man o reptil que son, sobre todo cando a lúa entra na miña boca. Calquera día de agosto, na que berran e asubían polos de gaivota. O can ladrón, o pelo como unha bubela, espertou o día, xira a cabeza, con mistura de melancolía, terror e desexo de pechar os ollos, crendo que todo é un soño, un inconmensurable e terrorífico e maravilloso soño. Olla para maio e para o agasallo, concedido, esquecido, no corazón endurecido, de non abrir as branquias e respirar. O carneiro mexou quente sobre a erva sentiuna, mollada. A lagoa do meu peito alacrando o firmamento, estrelas polares, chuvasqueiros de cemento, custodio o armamento de primavera, aillado, non vai ben estremecido polos pasos da lúa, amodo o respiro e abro o meu peito ao millocorvo, ausente de sol, pasos no lameiro, sento a ver medrar o millo, primeiro quito unha bota, despois arrinco un estralote, unha abella púxose na miña orella, e eu sorbo os mocos antes de espirrar polo Nadal. A montaña está caída, derrubada, a pizarra deslízase como a caravana de formigas, eu a patacoxa, vou deixándome ir, e vexo no horizonte nubes, nubes e corvos, corvos sen arrecifes nen corais, corvos sen cunchas nen ás, corvos non mamíferos, corvos non mariños, corvos que voan ao redor do ceo. Non humano. Pa gañarse o pan, un animal non ten que traballar. Non paga funeral un animal, aínda que o vaian matar. Un animal xoga ata o final, non fai deporte xamais. Ataca ou defende pola prole, por sobrevivencia, e non sabe de crueldade. Non fai a guerra o animal. O secreto da tenreira está no matadoiro, mais podémolo imaxinar. Ao lonxe divisábasenos, saía perfume do noso incendio. Demo e Anxo. Na miña mente, aquelarre e eu xo. Botas miguellos mentras sorrís. Eu non teño purpurina nos petos, nin no meu nariz. Danzas ás veces ao meu carón, outras danzas en mundos xigantes. Eu son un cabezudo. Onde houben, hóuboas, habíaas, haberíaas, haberá, hainas. Os homes todo fan mal, dicía a miña avoa soando o nariz. Nin chorar, nin bicar, nin foder, nin mentir, fan ben. Só a súa teimudeza fai algo ás veces, cando golpean as súas cacholas contra o muro. Algúns rómpeno, mais outros caen inconscientes ou mortos no chan. Quero facer algo, mais non sei o que. Desenvolvo agasallos para machucalos. Estendo o meu brazo para nada. Logo non quero que me toques. Escoito desvaríos, meus desvaríos, os desvaríos dos demais. Fan ensalada pulverizada. Ollo para o ceo gris e quero facer algo. Non me sae, máis que trousos e toxos, inflamables, encerados oídos, os pelos engaiolados, introspección de berros, medran as uñas, o pelo, estendo o brazo, para nada. Quero que me toques, que quero facer algo. Só me saen ensaladas, avinagradas, pulverizadas, de espanto, e quero facer algo para machucalo. Non se nos ocorreu mellor cousa que escribir. Temos feito e facemos outras cousas. Ás veces ata lemos e todo. Somos xente estraña chegada tarde, chegada cedo. Non sei aínda moi ben a que. Aprendimos en fábricas da dor, a dor das fábricas, as escolas da dor, a dor a secas, a seca. Bebemos moito para calmar, e sempre pensamos niso, sobre a calma e a revolta. Gustaríanos ás veces rebentar cun alarido, co berro máis impresionante que fosilizara infamia e inxustiza, mais somos febles e tememos a nosa forza. Mais sabémolo de sobra. Sabemos da mentira e sen querernos visionarios, sabemos que moitos saben da mentira, mais rin e sorben a nosa forza. Iso coido é o que máis carraxe nos dá. Saber que saben que sabemos e saben da dor, da mentira, da infamia. Mais querémonos aínda un pouquiño para non rebentar e beber para calmar a sede de rebentar contra a lúa ou o sol, para deixar de ser estraños e chegar cedo para apagar as luces bestiais deste teatro con sentido. Apagaches as luz das celas, que merxa a noite, que non se vexan os barrotes, que nin se curven, que desaparezan sen piedade, que os soños e pesadelos asolaguen as catro paredes, as oito paredes, as 16 paredes, todas as paredes, que se creen e se destrúan inmensos mundos imposibles de aprixonar. Berro e non chega ao teu oído. Marmurio e achegas a orella. Baleiraron o mar en nome da terra e despois alunizaron no deserto. Carta ao a outro outra. Escribo estas letras unhas detrás doutras para comunicarche, para comunicarme, que nunca merco selos, e os sobres son ou moi pequenos ou demasiado grandes. Case sempre veñen de volta, o eterno retorno. Volvo ler miñas letras, sistema de circulación pechado, autoacumulación, eu, ou sexa, ti, que me digo, que che digo, tanto, que preciso só o preciso, non obteño, non obtés, máis que a negación e o silencio, e ruído. Eterno ruído nas nosas cabezas, que non chega a transitar polos corpos, que non permitiría o movimento, a acción de mercar selos, a encher a cidade de tatuaxes, lugares onde atoparnos, trocar cromos, picar as paredes rugosas das institucións, das nosas cabezas, e derrubalas, emerxer hortos e ir a eles, tocando a terra, tocándonos, ata mancharnos. Xente con xente. Xente dura, xente oso, xente que non atopa a polpa, que non atopa a pel. Xente moi branda no fondo, que se transforma en guacamole cando non miran. Xente limón e mel, xente cristalina, que deixa ver nos seus ollos os medos, que se reflexan noutros ollos, que non queren sentilos. Xente con xente afastada, inexperta, non universal, xente contaminada por prexuizos e coñecemento, xente traumada, malhumorada, con aguillóns inxertados nos corazóns desde cativos, xente tolera sorrisos, mais non bágoas, xente dopada nas artes sociais, xente cultivada, posicionada e tamén marxinal e marxinada, xente comida do bicho que cho contaxia, xente con bos propósitos para setembro ou para xaneiro, xente que chama borracha, xente con xente nunha praza, ás veces risos, ás veces olladas ou desolladas, xente case nunca pobo contra os tiranos, xente beizos roxos, xente ganas, xente ás súas casas, xente impartindo discursos sobre a xente, xente resignada, xente apoio mutuo, xente non te deixas axudar, xente que pasa rápido ao teu carón e levanta aire ao teu redor, xente barreira, xente escafandro, xente con xente igual a porcallada, xente que arrasa e pega no ombreiro, xente metida en carros a toda velocidade para chegar a lugares onde hai xente, onde non hai xente. Xente que ama, xente frustrada, xente dormida, a soas ou con compaña. Xente araña, xente mosca, xente empanada mental, xente raíces, moi enquistadas, xente pataca, xente no caldo, xente con xente, xente solitaria, xente doída, xente solidaria, xente que procura outra xente, xente soberbia, xente con uniforme, xente espida, tanto que non ten nin leva pel por riba, xente en calviva, xente asasina, xente na praia, xente soterrada, xente por un mundo mellor, xente utopía, xente traballo a destajo, xente no paro, xente ladrando, xente con xente tomando nos bares, pares de xente paseando, xente moi grande, xente cativa, xente asocial en sociedade, xente vontade, xente nun charco, cos pés mollados, xente camiñando pola rúa, xente con móviles na caluga, xente con gafas, xente sen gafas, psicópatas, curas e pederastas, xente que se presenta a liderar a xente, xente que vota, xente demócrata, xente revolucionaria en moitos puntos do mundo, da que non se sabe nada. Xente racista, xente autoritaria, xente reprimida, xente gañas de facer pis. Xente con xente, cada vez máis xente, xente que quere entrar, xente que quere saír, xente que che quere, xente á que queres, xente precisa, xente necesaria, xente convincente, xente negada co tío por malas babas, xente algoritmo, xente robotizada, todas procurando respiro na madrugada, xente que se xira e protesta, e todos e todas bérranlle tolos, xente con xente e moi o contrario. Escoito o latexo do corazón, da miña almofada. É lento mais intenso. Debe estar soñando con nubes que se precipitan en forma de auganeve no inverno dos meus, teus, seus, vosos ollos vermellos de sangue. A man negra está vermella por un concerto de notas, cortante sinfonía ferida nun pentagrama que se pentatriplica cara arriba, impedindo chegar ao ceo e a salvación. A realidade está nos gardiáns que custodian o desparaíso. A natureza do fascismo é a caza maior. As ratas non trouxeron a peste, foron as pulgas. Nin siquera as pulgas, foron as bacterias. Nin siquera as bacterias, foron as defensas, as poucas defensas das cidades e muros medievais que se viron mermadas de gatos pola superstición. Velar, por tanto. As sombras dos meus dedos non teñen pegadas. Non valerían para coñecer a miña identidade. O amor non pode ser verde, non pode ser amarelo ou azul. O amor non pode ter moraduras. O amor nunca pode ser branco, marrón, laranxa ou negro. O amor tan só pode ser vermello, vermello de corazón. Alá por onde vas, deixas un rastro de formigas. Un porqué, un itinerario, unha partida, nin boa nin mala, unha chegada, un día a día, non loza a tralla, sen celebración. Viaxe cos mesmos pasos, sabendo que son dun. Non foi reflexionado, non hai avións, hai compaña, silenciosa compaña, santa compaña, ás veces desilusión, sen arelar os arelantes, sen procurar os procurantes. Paz nas plantas dos pés, medran raíces e brotan flores, na terra decadente, cun solpor moi semellante ao teu. Atopar as palabras remexendo no lixo. E o incre, canso de ser incre, solicitou unha semana de vacacións. Poderíame levar o medo unha xestoría, pagaríalle con tremores de mans e de pés, ao final do ano, que me devolvan con creces a valentía. Farei moi boa publicidade dela. Nin nado nin mergullo, quédome na area, ollando o mar, ollando o sol no mar, ollando os pés e as mans. Ondas veñen e van, suor en van, cigarro nos dedos, sequedade no padal, esperto, luz branca, poñéndome moreno, escribindo con rotulador vermello, Terei que agardar e estirar o desexo, saltando máis as comidas, soñando co cloro, temor de verán. Se polo menos puidera chegar ao mar e calmar a sede, coa sal taparía os meus poros de suar, en van, escuma nos meus secos dentes, facéndome vivo na auga, entre dentes os nutrientes das algas, nas orellas area, equilibro de tempo, flotando meus pés e cabeza, corpo sen sentido, sen esperanza de nada, coa única loita a de flotar sen parar, mexándome incluso. Tolleitas e outras historias. E esta man do brazo que me quixeron amputar, malia ter case 7, era eu unha rapariga mala. Metinon na calandra, linda e plana saíu a cousa. Desde meu dedo ata o meu ombreiro, fun nese intre unha aleixada. Anne Sexton, poesía completa. Tentar colocar prótesis para poder accionar máis de novo e de vello non é artificial, é un fundamento vital para poder chegar a tocar. Descoñecemos o mar porque está no noso interior. Pedín un desexo, logo pasou unha estrela fugaz, pasou de min. Non sei se do meu desexo, non sei se se cumpriu. A tregua foi a chuvia, formouse a lama, coa que modelamos mundos en miniatura, que fomos colocando dentro dos charcos, humedecidos resistiron, logo chegou o sol, absorbendo auga e as bágoas. Os pequenos mundos endureceron, curtiron e comezaron a xirar entre eles, formando átomos en expansión, soñando co ar e con formar corpos sen partidos, sen partirse, sen órganos, nin enderezo, nin dirección. Tacexaba de frío, tiritaba dende neno. Do, re, mi, fa, sol, la, si, sul, fa, do. Ser monte, ser paxaro, ser verme. Cuspín un gran de avea pola fiestra, mais caeu no cemento, pero volvería facelo, porque tíñao nas moas e precisaba tentar desfacerme da dor e que agromara o noso almorzo espido de futuro. As velas consumíronse, pero os nosos dedos seguen ardendo. Beatriz Viol. Líquida cera da vela transitoria. O lume non che queima, mais cando apaga a chama, cesa o teu torrente, quedas petrificada, agardando unha nova faisca de luz para seguir transcorrendo ata a consumición. De grandes poetas están as sepulturas cheas. Lingua materna.